Bo día a todas e a todos. Vamos dar comenzo a esta convocatoria, a este pleno extraordinario do Concello de Fene, de 24 de 11 de 2020, con un único punto na orde do día, que é a aprobación se procede da proposta da terceira modificación parcial da relación de postos de traballo RPT e cadro de persoal do Concello de Fene. Dou a palabra á secretaria. A proposta de acordo é a seguinte. Primeiro, rectificar o erro material advertido na subescala da Administración Especial contemplada na RPT municipal para o posto de técnico de xestión financeira e recadación. De tal xeito que onde se indica a subescala técnica debe indicarse a subescala de servicios especiais. Segundo, rectificar o erro advertido na codificación da ficha do posto 210002. De tal forma que donde di 02010001 diga 02010002. Terceiro, aprobar inicialmente a terceira modificación parcial da relación de postos de traballo, nos termos e co alcance sinalados a continuación. En primeiro lugar, proceder á adecuación do actual posto de técnico socioeducativo coordinador do Departamento de Benestar Social e Igualdade, que pasará a denominarse técnico, técnica, coordinador, coordinadora do Departamento de Benestar Social e Igualdade, e cuxa provisión cobertura se abrirá ao persoal funcionario procedente das diferentes administracións públicas, que acredite estar en posesión da titulación universitaria en traballo social ou equivalentes. En segundo lugar, proceder a unha adecuación do actual posto de técnico de xestión financeira e recadación do Departamento de Xestión Económica, que dentro do mesmo pasará a escribirse a unidade de tesourería e identificarse co código 220004, e cuxa provisión cobertura se abrirá indistintamente a persoal funcionario da escala de Administración Especial e da escala de Administración Xeral. En terceiro lugar, proceder a unha adecuación do actual posto de axente notificadora adscrito a unidade de rexistro e atención ao público, que pasará a denominarse persoal de información subalterno-subalterna e asumir as novas funcións definidas ao efecto, e cuxa provisión cobertura se abriría indistintamente a persoal funcionario da escala de Administración Xeral e da escala de Administración Especial. En cuarto lugar, proceder á creación dun novo posto de técnico de xestión económica e intervención adscrito a unidade de intervención e control do Departamento de Xestión Económica e identificado co código 210005. En quinto lugar, a amortización do posto responsable de conserxerías adscrito á sección de conserxería. En sexto lugar, proceder a unha adecuación dos postos de conserxes da sección de conserxería, cuxa provisión e cobertura se abriría indistintamente a persoal funcionario da escala de Administración Xeral e da Administración Especial. En sétimo lugar, proceder a unha adecuación dos postos de técnicos da unidade de urbanismo, de tal forma que se inclúan as consideracións sobre axentes da autoridade que confire o artigo 151.2 da Lei do Solo de Galicia, aos efectos de poder proceder á acreditación oficial da súa condición, así como introducir novidades legislativas, como a asistencia das comunicacións previas e declaracións responsables. En oitavo lugar, proceder a unha adecuación do posto de auxiliar de axuda no fogar a tempo parcial para adaptalo ao acordo de establecemento dunha xornada xeral de 35 horas semanais por resolución da Alcaldía 1377/2019. Cuarto, aprobar inicialmente a modificación do cadro de persoal e do anexo de persoal do Orzamento 2019 prorrogado para 2020 recollido no anexo 2, co xeito de darlle cobertura e reflexo orzamentario as modificacións propostas na terceira modificación parcial da relación de postos do Concello de Fene. A dita aprobación inicial, logo de anuncio no Boletín Oficial da Provincia, exporase ao público por 15 días hábiles, aos efectos de que as persoas interesadas podan examinar o expediente e presentar reclamacións ou alegacións. No suposto de que se presenten reclamacións ou alegacións, deberán ser resoltas pola Corporación. En caso contrario, o acordo inicial entenderase automáticamente elevado a definitivo sen necesidade de novo acordo plenario. E aprobada definitivamente, procederase a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia e remitirase copia aos órganos competentes da Administración Xeral do Estado e da Comunidade Autónoma. En quinto lugar, someter a aprobación inicial a RPT, a información pública por un prazo de 20 días hábiles mediante anuncio inserido no BOP e no tabuleiro de anuncios, durante o que os interesados poderán presentar reclamacións ou alegacións e de non existir, en caso de que non se presenten reclamacións, se elevarase definitivo e unha vez aprobada definitivamente será obxecto de publicación no Boletín Oficial da Provincia e remitirase dentro do prazo máximo de 30 días aos órganos competentes da Administración do Estado e da Administración Autonómica. En sexto lugar, facultar á Alcaldía o órgano municipal competente por delegación para cantas actuacións de trámite e propostas das súas atribucións sexan precisas para en mellor execución do acordado. Ben, pois penso que isto xa se debatiu en comisión, mesa xeral, entón non sei se hai algunha palabra, algunha intervención dos grupos políticos. Partido Popular.
Moi bo día a todos. Tal e como comentábamos na Comisión de Personal, e o fixemos así constar en diversas ocasións cando ocupábamos o posto da oposición, como neste caso, nos entendemos que o ámbito organizativo do personal debe corresponder única e exclusivamente ao Goberno municipal, non? Iso sí, sempre entrando en negociacións cos distintos representantes sindicais e formacións e tecido sindical. Dito cual, en relación con esta proposta que se trae da modificación da RPT, e como tal que ten que ser obxecto de debate, de pronunciación polo pleno deste Concello, pois entrando no análisis da mesma e coas propostas que se traen aquí, queríamos, en primeiro lugar, pois deixar un pouco o marxen o que se refire a esas modificacións, adaptacións do personal técnico da área de urbanismo, que é a adaptación á normativa vixente que lles otorga un carácter de autoridade que ten que ser así recollido, que nos parece correcto que se aproveite esta modificación para adaptalo, ou igual que os distintos postos que se están adaptando como tema de cosexería, mantenimento, etcétera, etcétera. Dito isto, lle comentábamos na comisión a concelleira de personal que lamentábamos que non se aproveitara este momento para traer a creación desa segunda actividade de policía, pero tamén nos facía chegar que se estaba traballando tanto en eso como en outras modificacións da relación de postos de traballo, que nos sempre mantivemos do ano 15 ao ano 18, que a relación de postos de traballo deste Concello de Fene é a mellor, foi feita no Goberno do Partido Popular, pero non por eso, senón tamén porque a única é a mellor e a peor. E como mellor e peor, pois pode ser obxecto de que seña modificada. Dito cual, empezando polas modificacións sustanciais, en canto á modificación do actual posto de técnico socioeducativo coordinador do Departamento de Benestar Social e Igualdade, esta é unha proposta que a concelleira de personal, que era a mesma que ostentaba do ano 15 a abril do ano 2018, pois trouxo con unha modificación puntual da RPT, e que o Partido Popular naquel momento xa lle mostrou o seu voto a favor, pero naquel momento traía cunha modificación do corpo dos distintas fichas dos corpos da Policía Local que realmente nos non podíamos aceptar nese momento, non? Naquel momento o Bloque Nacionalista Galego non quiso dividir esa proposta e por eso nos vemos ora aquí. Evidentemente o Partido Popular vai a seguir coa súa aposta de apoiar esta modificación. O que sí nos sorprendeu outro día na comisión pois foi o voto favorable do Partido Socialista, un grupo municipal que dende sempre mostrou a súa posición máis enérxica a esta modificación do actual posto de técnico socioeducativo coordinador. Me imagino que na súa intervención pois nos explicará cal foi o seu cambio de criterio. O Partido Popular sigue apoiando esta modificación porque ademais nos parece correcta. En canto á modificación do actual de técnico xestión de financiera e recadación, pois bueno, é o que tiña que ser, o igual que a creación do técnico, é algo que clamaba a voces, que nun concello da nosa envergadura e coa nosa sistema de recaudación obsoleto e moi escaso de personal, pois non existiran eses dous postos e esa modificación desa ficha para que poidera acceder novo personal. Aí nos estamos atopando con esas bases que se sacaban ao finales do ano 19 polo anterior goberno e que moi dificilmente foron posible a súa cobertura. E tamén atoparon despois o posterior goberno. Chámanos poderosamente a atención e tamén nos sentimos moi gratificados que se traiga polo actual goberno esta proposta que supuxo tantas animadversión por parte dos grupos da oposición na legislatura que foi de abril do ano 2018 hasta xuño, con esa modificación da RPT que se leva ao orzamento do ano 19 e tamén por parte de algúns representantes sindicais que ora nos parece correcto que vayan e que acepten isto, que é o que tiña que ser. Bueno, o 5 de febreiro traía esa mesa de negociación a creación deste posto por parte
desta concelleira por parte do Goberno municipal, votábase en contra porque se equivocaba en un número do código. Hoxe traise unha modificación aquí do código sin existir problemas, tanto a comisión como tamén o pleno. Nós, o decimos sempre, estamos aquí para facer política de xestión construtiva. Nos parece que rectificar de sabios honra o Goberno actual que adoptara esta rectificación e que adote a postura que ven mantendo o Partido Popular en materia personal, sobre todo na área económica de Facenda. En ese sentido, os votos do Partido Popular pois van a ser a favor. Tamén nos alegramos que solamente, bueno, por unha parte, que o Grupo de Goberno entenda que hai que amortizar postos para crear outros, en este caso que se amortiza o coordinador da área de conserxes, no caso que na nosa proposta eran outros postos, e tamén nos sentimos lendo os distintos informes técnicos que amparan esta modificación, nos sentimos tamén contentos no sentido que non seña necesario amortizar ningunha outra plaza máis. Tamén queríamos deixar constancia coa modificación dese posto de adaptación á realidade do axente notificador, que desaparece, que se reestrutura, cando se nos comenta por parte da Concellería Personal que as poucas, porque sí que é verdad que quedan moi poucas notificacións que facer en papel, ese posto tuvo a súa, como se di, o seu fundamento, a súa importancia nun momento distinto, ora as tecnoloxías permiten que se nos podamos comunicar de maneira fehaciente por outras formas. Entendemos esa reestruturación e tamén a explicación que nos daba, se non é así correcto, das poucas que poidan quedar, porque poiden quedar xente que non ten acceso ás novas tecnoloxías ou non tampouco a obrigatoriedade, según nos decía a concelleira, que as va a realizar os distintos axentes da Policía Local. Dito isto, que sorte e nada, o Partido Popular vai a votar a favor destas modificacións da relación de postos de traballo. Gracias, Rocío. Non sei se quere intervir Partido Socialista, Esquerda Unida, Grupo Mixto. Non sei se a concelleira... Nada, simplemente dar as gracias, bo día a todos e a todas, dar as gracias polo apoio do Partido Popular a esta modificación de RPT. Pois se non hai máis intervencións, pasamos á votación. Votos a favor deste punto de modificación da RPT. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por maioría absoluta. Damos por finalizado o pleno. Moitas gracias.